divertirnos cos nosos amigos, para ter saúde e para estar en forma. Unha cousa boa para exercitar os músculos. Para min o deporte é compartir emocións cos demais. Para min o deporte é moi bo para correr, animarse, eso todo. É para axudar a circular a sangre. Para min é genial. Para min o deporte é unha boa forma de estar saudable e non ter problemas coa obesidade. Para min o deporte é diversión. Problemas coa obesidade. Para min o deporte é diversión. Para min o deporte é moi bo para cando corramos, teñamos máis forza e todo iso. E Tito, o meu tío, é padrino. A miña madrinha. So she ran away in her sleep and dreamed of paradise. Every time she closed her eyes. Expected the world, but it flew away from her reach, and the bullets catching her teeth. Life goes on, it gets so heavy, the wheel breaks the butterfly. Every tear a waterfall. In the night, the stormy night, she closed her eyes. In the night, the stormy night, she flies and dream of paradise, paradise, paradise. Oh, she dream of paradise, paradise. Para min a cultura é ser respetuoso e ser educado cos demais. Para min a cultura é boa para saber cousas de outros países. Cada cultura é diferente, pero todas son iguais de importantes. Abrir a mente, divertirnos, ter imaginación, ter conhecimentos. This could be Moi boas noites a todos, benvidos, boas noites, autoridades, veciños. Acabamos de ver unha pequena mostra de todas as actividades que se poden disfrutar aquí no Concello de Santa Comba e tamén a algúns dos alumnos do Colexio Pepe de San Baña.
así como contan e como ven eles a cultura e o deporte. E de paso xa nos deron algunha pista do que van ser os premios deste ano. Benvidos a Gala Xalleiros 2013. Ben, pois, moitísimas grazas a todos por estar aquí esta noite e a verdade que a presenza de tanta xente, de tantos nenos, de xente de tantas idades e sobre todo de esa xente que está aí detrás e que case non pode ver nada, obrigame xa directamente a rachar co guión, verdade? Claro. Porque isto é emocionante, máis dentro do punto de vista dunha xalleira que por primeira vez se pode presentar diante do público. Así que moitísimas grazas a todos por estar aquí esta noite. Imos saudar tamén... Imos intentar respetar o guión por saber por onde va. Claro, sí, pero vamos, que é moi emocionante para as xalleiras, non? Porque este é o público máis difícil que temos nas nosas carreiras. É así, de verdade. O de competir na casa é complicado, non? Bueno, pois como lles ia dicindo, imos tamén saudar as autoridades que nos honran esta noite coa súa presenza, e que son o subdirector xeral de Deportes, o señor don Carlos Gómez Martínez, o alcalde de Valdodubra, don Ramón Camilo Varela Baliño, o alcalde da Baña, don Andrés Cardexo, tamén o tenente alcalde de Negreira, don Juan Rey, o tenente de alcalde de Mazaricos, Manuel Rodríguez, o alcalde de Santa Comba, como non, don Antonio Landeira, e tamén o resto de concelleiros e concelleiras daqui de Santa Comba. Bueno, pois con esta xa van ir 8 galas, 8 edicións, nas que o obxectivo era, pois como sempre, recoñecer a labor de persoas destacadas e vinculadas tamén co ámbito deportivo a nivel local e autonómico. Imos recordar que por aquí pasou xente tan importante como David Cal ou como Verónica Buquete o ano pasado, pero a gala deste ano, que o Concello de Santa Comba de chamar a partir de agora Xalleiros este ano, Xalleiros 2013, trae consigo cambios e novidades do formato tradicional. Claro, hai que abrirse ao mundo, non? E cambian abríndose aos ámbitos da cultura e da sociedade, porque os 6 premiados deste ano destacan polos seus méritos deportivos nuns casos, polo seu compromiso social noutros, e pola súa aportación ao mundo da educación e da cultura. E a quen temos? Pois un futbolista que xa foi internacional coa selección non absoluta de momento, pero... Temos tamén un equipo de campeoas provinciais do balonmán, xa tiven a oportunidade de coñecer algunha xa aí no vestíbulo. Sí. E tamén están premiados un historiador, un mestre, como xa é tradición nestes premios. E son moi queridos tamén. Claro que sí. Ademais, o que lle toca este ano ten clase a mí, mira ti. Ai, xa teño uns anos. Cantas teclas nos tocan hoxe. Sí, e despois tamén do resto de premiados temos a unha entidade benéfica, unha entidade social que está a dedicar os seus esforzos polas persoas que están pasando mal, non? Nestes tempos que nos toca vivir e que non son nada doados. E ademais temos a unha muller queridísima en Santa Comba. Con dicirles iso xa lles digo moito, pero se lles digo ademais que é mestra e que a Semana Santa que nos organiza aquí no municipio é fora de serie, xa saben todos quen é. Sí. Pois, entón, sobran as palabras, non? Quizáis un aplauso. Pois un a un pasarán por aquí para recibir a súa homenaxe. Lembrar que estes galardóns son posibles grazas ao traballo das Concellarías de Cultura e a de Deporte. As dúas áreas desenvolven un importante e completo calendario de actividades ao longo de todo o ano. Como viron no vídeo, claro. De seguido interveñen os concelleiros de Cultura María José Pose e o de Deportes José Pose. Boas noites, amigos, amigas, benvidos todos. Saúdo ao director xeral de Deportes, alcaldes e membros de outras corporacións de outros ayuntamientos, compañeiros, membros de corporación, a todos os veciños, veciñas e, por supuesto, as persoas que os vamos a desear. Como ben dixeron aquí estas dúas mozas que acaban de presentar estas xalleiras das que estamos moi orgullosos, o Goberno de Santa Comba decidiu, aproveitando o que era a Gala do Deporte, ampliar este evento un pouco máis participativo
a todos os campos da nosa sociedade. E así, aquí estamos, esta noite, con esta iniciativa, e vamos a dar a primeira edición da Gala Salleiros 2013. Noite na que imos a premiar e homenaxear a persoeiros e tamén a entidades, como nos acaban de recomendar aquí estas mozas, que destacan no seu ámbito de acción, salleiros dos que todos estamos moi orgullosos. Unha noite que temos a gran suerte de contar con estas dúas presentadoras tan estupendas e salleiras como nós, das que realmente estamos moi orgullosos e que nos acaban de facer unha introducción impresionante. Moitas gracias. Porque eu considero que a parte dos 6 homenaxes que vamos a facer a estas dúas nenas, seguindo como van a seguir a presentación, eu creo que tamén estamos facendo un pequeno homenaxe. Pois acabo e simplemente desde o Departamento de Cultura que eu represento e de Deportes que representa o meu compañeiro José Pazos, queremos agradecer a vosa presencia e desexar que disfrutedes desta actividade. O que, por suposto, tamén non quero olvidarme de todo o persoal do Concello e o resto de personal que fixo posible que esta gala hoxe fora unha realidade. Non quero entender máis porque realmente nós, os políticos, non somos aquí os protagonistas. Os protagonistas van a ser os homenajeados. Moitas gracias a todos vos. Espero que disfrutaides desta gala. Moitísimas gracias. Ben, pois antes de comezar co primeiro premio, que tal un pouco de música? É unha mágoa que xa non teñamos en Santa Comba unha banda de música municipal, pero como se soe dicir, a grandes males, grandes remedios, non? Non? Así que a banda pode ir subindo, se quere. Uno. Suben os músicos? Suben os músicos na cabeza. Mentras eles se preparan, eu continuo e digolles, estabais dicindo que a grandes males, grandes remedios, que xa non temos banda de música municipal, pero a Concellaría de Educación o ano pasado puxo en marcha unha iniciativa para poñerles remedio a este problema, non? Porque non chamarlo así. Así que puxo en marcha a Escola de Música Moderna, unha canteira de músicos e tamén de cantantes. Isto funciona, non? Pois a ver que está fresca, agora sí, moi ben. Pois o que sea dicindo, unha canteira de músicos e de cantantes que, bueno, que comenzaron o ano pasado, así que ainda están un poquinho verdes, non, Xoan? Estamos maduros, non estamos maduros, Millo de verde, pero estamos maduros, Pero tío, explica que ti non és alumno. Bueno, eu, antes de todo, buenas noches a todos, agradecer aos alcaldes que están aquí, porque teño que decir de todos que están aquí, que son os grandes nomes da música, son os grandes promotores da música en todos os nosos concellos, como non, a Antonio Bandeira por facer que este proxecto da Escola de Música de Santa Comba sea un éxito con máis de 80 anos funcionando e facendo música para divertirse, a música como terapia, a música como linguaxe e a música como forma de expresión e como unha alternativa de futuro. Pois esta noite imos ter unha actuación da Escola de Música Moderna. O ano que ven será dos seus alumnos, garantizo que xa terán un nivel. En marzo xa temos unha gala, vayanse preparando todos os que estaban no final, que veñan antes, para a primeira gala, para que non teñan que quedar de pé, vale? Así que os profes da banda, Dios mío, da escola, que eu xa teño moitas ganas de banda, da Escola de Música Moderna, van nos interpretar Caruso. Aí estamos, veña.
precioso tema de Caruso, que sigue emocionando, e aquí temos xente que vale para escribir libros, para cantar, para facer sentir, e agora imos meternos en faena xa, imos meternos xa en faena porque hai que presentar a alguén moi especial. Ademais, temos 6 premios por diante. Imos comezar cun rapaz, o premiado máis novo de todos. El ten 16 anos, é futbolista, militou... De onde sai? Un momentillo. Hola, Federico Pérez, que tal? Isto é mellor que ir recoller premios, carallo. E den por dar cos premios, eu digo así xa toda a noite. Desculpad unha cousa. É increíble porque decides 7 deportes, a gala, non? Ou era... Que fai Federico aquí? Eso é. Pero é que o que non podedes sospeitar é que Federico, antes de ser actor, correxíalle, era máis de calar que de falar. Era o que lle correxía na televisión galega o falar a todos os que falaban mal galego. E mira que non sei o actor. Antes estaba calado e mandaba máis, agora falo e non mando nada. O tema é que me chamaron para facer de padriño. De cultura. Para facer padriño hai que De mandar cultura algo. e de deporte. De cultura e de Mas que deporte. faz algo de deporte, Federico? Nos últimos tempos, sí, Sí, sí. Eu sempre estuve moi unido ao deporte. Eu estuve moi cerca de entrar no deportivo. Eu vivía ao lado de Riazor. Pero bueno, nada, truncouse a miña carreira. Botaronme do piso. Pero bueno, nada, pedíronme, aquí teño uns amigos en Santa Comba. O tempo tamén se botou en riba, os deportistas non podían vir. Entonces, Eu bueno. que Federico, unha cousa, levou a outra, e temos aquí, Aquí de estou, padriño. de padriño, manda que hai, estou de padriño. Dios mío. O ser padriño, que se hai que mandar algo, hai que ser da Diputación de Ourense ou algo así. Ou chamarse algo franco. Pero bueno, nada, que estou encantado de estar aquí entre estas dúas Isabels. Hoy comemos con Isabel. Porque tens que quedar moi mal para non ir para casa. Hoxe vais ben teamos, así que imos rapidinho, que esta xente despois vai querer tear. Mira, quédate por aí que despois vais dar un premio ás miñas rapazas favoritas. Mas leva algo mal. Sí. Hoy xa dixen. Veña, vai te premio. É unha... Se son salgueras, están. Veña, seguimos adiante. Gracias, Fede. Sabes, quen ia dicir que ademais foi lingüista de Javier Bardem, Ai, mi madre querida, Dios mío querido. Bueno, pois o que lles dicía, imos o primeiro premio, é o premio a mellor promesa deportiva. Este ano é para Sergio Pereira Blanco. O premiado máis novo desta gala militou no Santa Comba Club de Fútbol. Este foi o seu primeiro equipo e con el quedou vencedor en todas as categorías que disputou, a benxamín, a alevín e a infantil, o que sería un crack, tanto que un grande de primeira, bueno, agora vanse mal, pero un grande de primeira igual fixouse nel, que é o Depo. Sergio Pereira xoga no Juvenil A do Deportivo da Coruña dende o ano 2007, polo menos é o que pon o papel. Con este club conquistou as ligas galegas infantil e cadete. Sergio xa sabe o que é entrar nas convocatorias das seleccións española e galega. Bueno, Sergio, queremos te ver a cara xa, pero antes imos coñecelo un pouquinho máis a través do seguinte vídeo que prepararon os compañeiros e ademais moi ben feitos.
Chamo Sergio Pereira, vivo en Armán e hoxe en día estou vivindo na Coruña. Empecé a xogar nas categorías inferiores do Santa Comba e as miñas últimas 5 temporadas levo xogando no Deportivo da Coruña. Sergio Pereira apoia os valores do deporte salleiro. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I've ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Neste campo vin xogar fai uns anos contra o meu anterior equipo. Foi un partido moi bonito, xa que xogar contra os teus ex-compañeiros e máis que unha grada estuvera a tope de conocidos, foi un momento que nunca vou olvidar. In your eyes, I get lost, I get washed away. Just as long as I'm here in your arms, I could be in no better place. You're simply the best. Better than all the rest. E agora, como nos Oscars, o premio a mellor promesa masculina é para Sergio Pereira. E o premio ao Conselleiro de Deportes Don José Pose. Bueno, Sergio, vente por aquí. A ver, uy, que se me escapa. Contasnos algo, ¿no? Mira, veña. Moi boas noites, a min é un honor estar aquí con todos vós. Quería agradecerlle este premio a todo o Concello de Santa Comba, especialmente a dúas persoas que son Rupert e Welvis, que grazas a eles estou onde estou. E sempre están aí axudando e preocupándose por min, e na fai pouco tempo me viñeron ver a Vigo, todo un detalle. E tamén agradecerlo a meus pais que están aí. Que día tras día levanme a entrenar, tráenme, preocúpense por min, anímanme cando estou mal, nada máis. Moitas gracias a todos. Antes de que Sergio deixe o escenario, teño unha curiosidade, porque él foi seleccionado para defender a camiseta de España coa sub-16 e coa sub-17. Cando eu tiña 16. A ver, fixeron a min mal. Eu fui seleccionado cando este ano ca selección sub-17. Eso en fútbol equivale a juvenil do primeiro ano. Porque se tes 16 anos, irías ca sub-17. Se tes 15, irías ca sub-17. O caso é, como foi a experiencia nas Rozas? Porque eso é algo que non teñen todos os que xogan no Depor. A experiencia nas Rozas, iso é único, é outro mundo. Xogas ao fútbol, estar con mellores da tua edad, é unha cousa que non te podía imaginar. E con que camiseta se sente un máis cómodo? Coa do Depor ou coa da selección española? E poñoche nun compromiso? Cas dúas, pero creo que tal como está a cousa, hoxe en día hai que animar máis ao Depor. Moi ben, así me gusta. Imos co segundo premio da noite, e este podemos dicir que é un premio ao traballo solidario, o traballo ben feito. Sí, hai moitas entidades de axuda social. En Santa Comba temos a sorte de contar cunha das máis importantes. Cáritas Parroquial comeza a andar no noso concello no ano 2010, e digo noso porque tamén me sinto.
grazas á iniciativa dun grupo de veciños e do anterior párroco José María Pinto. Os seus voluntarios proporcionan axuda a unhas 60 familias deste concello, poñendo en marcha servizos como de roupeiro ou o de alimentación. E dicirles unha cousa, que o fan aquí ao ladiño, nun local que lles cedeu o Concello de Santa Comba, así que calquera de nós podemos colaborar. Pero como é o seu día a día, como traballan, que é exactamente o que fan? Ben, pois eles contáronolo e explicaronolo a través do seguinte vídeo que imos ver agora. Chamo José Antonio Breña e son o secretario da Asociación de Cáritas Parroquial de San Pedro de Santa Comba. Yo soy Eduardo, el párroco de Santa Comba, desde hace casi 3 años que llevo aquí. Soy Loli Cousilla, soy la tesorera de Cáritas de Santa Comba. Permitínme para facer e axudar aos máis necesitados de aquí do pueblo e máis de todo o ayuntamiento. Y entonces la labor de Cáritas y de los voluntarios es ayudar a levantarse a esas personas para que puedan tener sobre todo una vida digna y sobre todo que puedan tener un hogar donde vivir, unos alimentos en los que compartir y sobre todo el también ayudarles a encontrar un trabajo pues para que puedan sacar adelante la familia. Los servicios que prestamos es atender a la gente, en ayudarla tanto a nivel un poco psicológico como a nivel económico y de alimentación sobre todo. Intentamos beneficiar a maioría dos que viñen aquí a pedir nunha que non podíamos, que non tiñamos cousas para darlle e outras que non tiñamos medios materiales para axudarlle. E levamos unha gran ilusión nunha axuda que lle fixamos aí a un señor en que lle compramos unha casita onde ele está vivindo e iso foi unha das grandes ilusións que nos gustou e que aprendemos e levamos a cabo. Podemos atender a xente todos os martes desde as 7:30 hasta as 9:30, onde poden vir tamén a deixar as súas aportacións se queren, e a todas aquelas persoas que o necesiten, pois aquí estamos para servir. Damos as gracias de verdade ao Ayuntamiento por deixarnos este local, así tamén por todas as cousas que nos está facendo, como aportacións que parece que nos está querendo dar, que nos está dando, bueno, de verdad, estamos moi agradecidos por todo. Los fondos proceden de las colectas que hacemos el primer domingo de cada mes en la iglesia, proceden de donativos anónimos de la gente que da anónimamente y de la ayuda que nos da todo el pueblo y toda la gente, que es a quien tenemos que agradecer que podamos llevar esto para adelante. Luego también tenemos en el Fondo Diocesano de Cáritas, cuando necesitamos alguna ayuda urgente, solicitamos y a menudo nos conceden algo. Porque en Navidades, por ejemplo, se portan de maravilla, cuando son de los carros solidarios, los supermercados se vuelcan completamente, el equipo de balonmano también hay que agradecerle la ayuda que nos ofreció, los niños sobre todo, porque fueron, bueno, voluntarios para ayudarnos en las aportaciones para la otra gente que necesitaba, y tenemos que darle las gracias también a ellos, a los niños, a los padres y a todo el mundo. Os premios son bonitos, humanamente, pero, insisto, conlevan responsabilidade, conlevan máis compromiso que hai. Pero eu felicito, e cando me dixeron que a Cáritas Parroquial de Santa Comba, a comunidade de Santa Comba, lle recoñecía a súa labor, alegroume. Pero, aquí tamén lle digo que se fixemos o que tiñamos que facer non temos ningún mérito. A comunidade que seipa de que hai xente que ten necesidades. E os pobres son responsabilidade de toda a sociedade. Non é da Iglesia, non é de don Eduardo, non é de Manolo, ni dos compañeros de Manolo. É de toda a comunidade salleira. Os pobres son de todos. Todos dependemos de todos. Nós dependemos de que a comunidade nos axuda a nós, para nós poder repartir
eso que a comunidade nos encomenda a nos para que podamos repartir con equidade. Eu son feliz facendo o que fago e quero transmitir o mismo tamén a xente nosa, que mentras sexan felices facendo súa labor solidaria, que sigan en Cáritas. O día que non sean felices, que se vayan. O voluntario ten que ser feliz facendo a acción de axuda aos demais. A partir de aí xogamos, non temos mérito. Estes premios son igual de... Ningún premio máis importante que outro, pero este dá moito gusto dalo tamén. O premio a mellor labor social entrega o Jacobo Amarelle, concelleiro de Formación, Promoción Económica e Turismo, e recolle o premio don Manuel Pérez, director de Cáritas San Pedro Santa Comba. Bueno, se diches que ben falou antes Sergio, vas ver ao contrario. Non se verá moi ben. Boas noites a todos. Os voluntarios de Cáritas de Santa Comba, en nombre deles, queremos agradecer, en primeiro lugar, a quen se acordou de nós para esta mención, porque a verdade é que a nosa labor é bastante discreta e sorprendiu-nos. Queremos agradecer en primeiro lugar ao Concello de Santa Comba a colaboración que ten con nós. Cédenos un local, fainos aportacións económicas, que as que estamos facendo bastantes cousas, polo tanto, Corporación, señor alcalde, Antonio Landeira, moitas gracias. Quero agradecer tamén a don Eduardo, que nos cede o primeiro fin de semana de cada mes as aportacións e os donativos que se fan na Iglesia, pasan directamente para nós, polo tanto, don Eduardo, esa colaboración moi importante. Moitas gracias. Teño que agradecer a Cáritas Diocesana de Santiago de Compostela, a don Anuncio e a Rubén, que reunión tras reunión marcounos as pautas a seguir e foi o noso faro guía, polo cual nos seguimos guiando. Teño que agradecer a Feiraco, Lácteos Pérez, Embutidos Raposo de Dumbría, a donación de alimentos que nos aportou, aos supermercados o que colaboran con nós, ao Colexio Nuestra Señora Inmaculada, que nas campañas de Navidad sempre colabora con nós, sobre todo os nenos e os pais que en realidad son quen fan a aportación. Balonmán Sallas, estes rapaces, aparte de ser uns bons deportistas, teñen unha calidad humana increíble. Puxeron un día un puesto na feira e venderon o impensable. Aportaron os alimentos, roupa e dinheiro en efectivo. Moitas gracias, rapaces, por este. Agradecer todos os donativos anónimos que nos están chegando. Anónimos e os non tan anónimos que nos aportan, pero que non queren que se sepa quen son. A todos, moitas gracias. Este premio, como vedes, estamos recollendo nós, vamos ter en Cáritas, pero é un premio a moita xente e a labor de moitos. Por lo tanto, este premio seguro que tamén é vosso. Moitas gracias. Ben, e para seguir moi arriba con estes premios, imos ver agora unha exhibición de taekwondo das Escolas Deportivas de Santa Comba para entrar un poquinho na primeira.
engadir un máis, Sí, porque eu non teño o prazer de coñecer o adestrador ou a adestradora deste rapaces, pero dende aquí a noraboa, A noraboa, moi ben feito, rapaces. Ben, mentre seres xa se van situando entre o público outra vez, seguimos coa dinámica dos premios, seguimos cun agora que a mí se me permiten unha apreciación persoal, e iso que xa fixemos unhas cantas esta noite, aínda que non é do todo correcto. O que ven agora é un premio moi importante e que ademais a mí me gusta moito, vou dicir, gustame moito porque dá visibilidade a algo que polo xeral non a ten moito na alta competición e que é o deporte feminino. As mozas do equipo infantil feminino Xallas Balonmán Xallas, que me perdoen, non son aínda profesionais, pero neste sentido, no de dar visibilidade ao deporte feminino, deron un importante paso para adiante, converténdose en campeóns. Sí, porque con traballo e ilusión todo chega, verdade? Ou polo menos iso se debe intentar. Os éxitos a elas non lle tardaron en chegar e o equipo infantil femenino logrou proclamarse campeón provincial. Este equipo que hoxe recoñecemos quedou terceiro na fase de grupos da Liga Galega. O seu obxectivo é converterse nun referente comarcal. E van por moi bon camiño. Bueno, pois agora sí, Federico Pérez, andas por aí, vai te subindo xa. Federico Pérez vai ter a súa oportunidade de exercer de padriño e vai entregar o premio ao equipo campeón provincial infantil femenino, o Balonmán Xallas. Recollen o premio con a súa xogadora. A ver. Pero se xa tes micro, home, fale do micro. Facemos equipo para unha foto, veña. Eu sei que a Balonmán era seis, non máis? Bueno, Fede. Sí, se mo dixo, sí. Mentres tanto, podes sacar a foto e falar ao mesmo tempo, non? Si eu só vos digo que non sei se sabedes que o Urdangarín empezou xogando balonmán. Felicidades bueno, a ver se facedes como a selección masculina que acaba de ganar o Mundial. Como o Urdangarín. Moitas grazas a rapazas do Balonmán Xallas, pensamos que vayan para máis xogar. Pero este canal está para promover os vos valores deportivos, non para mí falar aquí do Urdangarín, home. O máis exemplo, tiveches que vir res. Era moi boa, xogando. Bueno, non te digo que non, pero... ti xa me Xa saben elas, aquí en Santa Comba. Vos tiñes chulero, pois vengo aquí. En primeiro lugar, queremos dar gracias por este premio a nosa entrenadora Jessi, a Bruno, que foi quen introduciu o balonmán en Santa Comba, a directiva do equipo, que se non estaríamos aquí. Aos patrocinadores, en especial a Deportes Amarello, ao alcalde, aos pais e nais que colaboran con nós a diario e a todos aqueles que apoian os nosos proxectos. E dedicamos este premio que están pasando por un mal momento. Moitas gracias.
espírito de campeoas porque a tan temprana idade xa están dentro dun micro e nin se poñen nin nerviosas nin pestanexan, non? Non como a nos, verdad? Non como a nos. Xa nos entenes a Lucía e non nos poñamos nerviosas. É máis aquí, verdad? É máis aquí que como xa dixamos o público máis difícil, das nosas vidas. Sí, E a non é verdade broma. que sí. Bueno, queríamos dicir que estamos encantados con Federico Pérez, con Fede como padriño, porque ademais é veciño, ademais é amigo de todos vos, de todos nós, e demais, pero hai unha persoa que hoxe tamén, unha persoa tamén moi coñecida que hoxe non puido estar aquí, da cal temos un vídeo dedicado, porque non puido asistir á gala. Iso sí, fixo que puido para demostrar que apoia a gala, e imos ver neste vídeo o piragüista e medallista olímpico David Cal. El piragüista gallego David Cal firmaba el nuevo récord al convertirse en el primer deportista español con 5 medallas olímpicas. Oro y plata en Atenas, 2 platas en Pekín y ahora repitiendo plata en Londres, David sigue haciendo historia. Hola, son David Cal, son medallista olímpico na modalidade de piragüismo. Comecei neste deporte aos 8 anos, cando empecé, a verdade é que non pensaba en conseguir medallas nas olimpiadas, mundiais e demais. Lo único que pensaba era en divertirme cos amigos, en verán, poquinho a pouco fui entrenando cada vez máis, conseguindo objetivos. No ano 2004 conseguín as miñas primeiras medallas olímpicas na Olimpiada de Atenas. A verdade que para mí foi moi importante, xa que levaba anos traballando para ese momento, conseguí un ouro e unha prata que cando estás loitando por unha medalla e de repente consigues 2 medallas así de repente, a verdade que é un momento moi bonito. A seguinte Olimpiada foi Pekín 2008, que conseguín 2 pratas, un resultado moi bo. Nesta última Olimpiada conseguín a miña 5ª medalla olímpica, que levo aquí colgada. É unha medalla de prata que me costou moitísimo. A carreira foi, quedeime atrás, ao final fun tirando para diante. Gardona con moito cariño. Bueno, un saúdo para todos os alleiros, non podo estar ali con vos nesta gala do deporte de Santa Comba. Espero que lo estedes pasando ben. Agradecer ao Concello tamén pola invitación. Daramos tamén a todos os rapaces a que practiquen deportes, a que o deporte é saudable. Penso que é moi importante que fagan algo que lle guste. Non invito a que fagades piragüismo, senón que fagades deporte o que máis vos guste, e se dentro dos anos se vos dá ben, pois tirar para diante. David Cal apoia o deporte salleiro.
máis, este dedico de crack olímpico a crack do humor e de televisión. O sea, temos uns padriños de luxo. Ten máis brazo que él, si, diso non nos cabe dúbida. Bueno, pois, que dicir de David Cal, o deportista español co mellor palmarés olímpico e que ademais se une á lista de persoeiros destacados do deporte que apoian o deporte daqui, dos Xallas, o noso deporte. Ademais, fíxonos entrega dun regalo especial que vai quedar aquí no Concello. Viámonos nas imaxes como lle firmaba a Elisa da Concellaría de Deportes esta camiseta que está aquí e que ten unha dedicatoria de David Cal, así que se vos apetece, se queredes, creo que probar non se pode, pero se vos queredes sacar unha foto con ela ao final da gala, non hai ningún problema. Pasades por aquí e facedelo, porque non todos os días se pode tocar a camiseta dun olímpico, ademais o máis importante que temos. Con ela paseo por Londres, por certo, o diseño non é dos máis bonitos, pero non é o valor sentimental. É o valor sentimental.